Eu chámome Antonio Pereira, son conocido como o Rulo, alfareiro de Buño, alfareiro de tradición familiar. Son a sexta generación de rulos, de oleiros. A sexta generación documentada, seguramente foi moito máis, porque a olería en Buño é milenaria. Estamos aquí, na Casa do Oleiro en Buño, facendo un curso de olería tradicional, seguindo as formas e a forma de facer tradicional de Buño, para que se siga conservando no tempo e que dure outros 1000 anos máis, polo menos. A artesanía de Galicia tuvo a magnífica idea de facer este curso para que a olería de Buño non morra. Teño aquí varios alfareiros, varios aprendices de Buño e outros que non son de Buño. Veñen da Coruña, Carballo. Por que se fai da olería tradicional o aprendizaje? Porque a olería tradicional leva formas definidas e son formas dificultosas, ademais, porque cando faz unha pota tens que facelas, ou unha chocolateira ou que sexa, da olería de Buño, tens que facelas todas iguales, tens que ti manejar o barro, non que o barro te maneje a ti, levar o barro onde queres. Por eso, ou aprender a traballar o torno cas formas tradicionales é como un máster continuo. Cando sabes facer potas, tarteiras, chocolateiras ben feitas, ti xa sabes manejar o barro, entonces ti faz o que che dá a gana. Diseños propios, diseños que che encarren, etc. etc. Es dicir, que és un profesional do torno. E, ademais, ao aprender esas formas, e depois, aunque non as traballes, sabes facelas. É dicir, que Buño sigue tendo xente que conozca e sepa facer as formas tradicionales. Iso é o básico e o esencial polo que facemos este curso.